Programa patrocinado por Grupo Automoción La Junquera, Mamparas Rías Baixas, Neumáticos Tino, Autos Patiño Noia, Granitos Santa Eulalia. Presenciamos o seu nacemento. Creamos os mellores acabados, os deseños máis exclusivos e os poñemos nas túas mans. Por iso, ti confías en nós para coidar del. En Autos Patiño temos todo o necesario para a reparación e mantemento do teu vehículo. Autos Patiño, o teu coche sempre como o primeiro día. Se queres evitar resbalos como este, cambia a túa bañeira por unha ducha. Eu o fixen en Mamparas Rías Baixas. Encárganse de todo e foron moi profesionais, limpos e baratos. Eu quedei encantado e agora vanme facer a cociña. E a miña nai cambiaronlle as portas e o baño inteiro. Mamparas Rías Baixas. Reformas, baños, cociñas e portas. Visítanos na rotonda do Porto de Vilagarcía ou en www.mamparasriasbaixas.com. Os especialistas en mamparas e reformas de baño. Pensas nun novo proxecto para a túa vivenda? Non o dubides. En Granitos Santa Eulalia temos a solución para casas e edificios. Revestimento de fachadas, renovación de interiores e traballos de arte en peches e balustrados. Todo con materiais de primeira calidade que aportan beleza e comodidade. En Granitos Santa Eulalia facemos en pedra o teu fogar. Neumáticos Tino se une a la red Euromaster para darte el mejor servicio. Venta de neumáticos de las primeras marcas. Mecánica en general y electricidad. Atención a particulares, empresas de renting y profesionales. Somos servicio oficial de tacógrafos VDO. Elige Neumáticos Tino. En Noia, Ribeira y Santiago. Creciendo con tu confianza. ¿Buscas rigor, calidad, variedad, garantía? Ven a Automoción La Junquera. Es líder en Galicia en compraventa de vehículos industriales, nuevos y de ocasión. Camiones isotérmicos, basculantes con grúa, furgonetas. Servicio de reparación 24 horas a nuestros clientes. Automoción La Junquera. Un líder para salir ganando. Grupo Junquera. Regresamos xa, estamos na recta final deste debate que, como saben, hoxe lle estamos dedicando ao Concello de Barro. Temos aquí os tres candidatos que se presentan a esas eleccións polos distintos partidos políticos. Entramos xa neste terceiro bloque no que imos falar de infraestructuras e servizos municipais. Por iso, pregunto ao candidato do Partido Popular que infraestructuras se precisan que non haxa aínda en Barro ou que haxa que mellorar para estes 4 anos? En Barro está cruzado por infraestructuras de outras administracións. As carreteras da Diputación están, tamén sempre cos atrancos dos mismos de sempre. Na carretera de Estación de Portela a Curro, concretamente houve que expropiarlle a 2 veciños, moi amigos ou compañeiros do señor Abraldes. A carretera de Portela, digamos, Portas, queda unha parcela por ocupar, que habrá que expropiarlla tamén. Houve que expropiar 2, 3, do todo son aproximadamente 4 ou 5 kilómetros. Houve 2 paisanos que expropiarlle ou 3. Tamén conocémolos todos Dios sabemos o que son. E logo estamos en este momento, despois de desbloquear de 5 anos a carretera de Perdeganae, que era o que é unha estrada que da Diputación tamén se está rematando agora o ocupamento do terreno en Sanche. Queda a Nacional 550, que é outra das infraestructuras que non municipal, que cruza o Concello, no cual, pois, a pesar de que se diga, nós, cando se fixo o plan xeral coa imposición do MOPO, porque ademais os informes son preceptivos, son vinculantes e non hai outra forma. En este momento, pois, hai un problema que eu levo traballando nele, ocupándome dele, gestionando, que é o enlace ca Rúa Areal, pois aquilo non
a mí non me gusta como está tamén, pero a proposta que sí pudo estar feita fai un ano ou dous, e que en principio é a proposta que facía o Bloque Nacionalista Galego, que é o de facer un carril de espera no centro da calzada. Un carril de espera no centro da calzada, eso non soluciona absolutamente nada. Nós temos planteado, Fomento ten o proxecto, está enviado a Madrid, estánse negociando co Ministerio para que aí se faga unha rotonda que realmente sería o tema. Propostas en infraestructuras... Son infraestructuras municipales, que é Despois outro tema. continúa. Bueno, a ver, o problema é que das infraestructuras que nos faltan son moitas. Entonces, as carreteras que pasan por ali xa sabemos, só unha puntualización o señor Landín pola carretera de Perdecanai. Evidentemente, o que acaba de decir é unha falta de respeto para todos os veciños de Perdecanai que cederon gratuitamente á Diputación e ao Concello os seus terrenos para que ampliaran a carretera, porque el ben sabe que se estuvo 8 anos atrancado é porque pouco a pouco iban poñendo pingas de diñeiro e o alcalde, nin algúns veciños tuvo a decencia de ir a pedirlle os terrenos para que ellos cederan gratuitamente. Pero bueno, os veciños de Perdecanai xa saben perfectamente o que pasou. Xa sabe perfectamente os veciños de Perdecanai si se acordan porque se parou fai 4 anos. Eles si se acordan. Pois porque todos lle decían que se acabara o diñeiro. Entón, claro, ese é o problema. Ese é a opinión túa. É igual que a Ciudad Deportiva, porque se parou a Ciudad Deportiva porque non había diñeiro, porque era un negocio de Landín, é máis de... as súas chapuzas levan sempre a buscar culpables está por escrito, o temos por escrito. Os servicios que faltan en barrio evidentemente son os básicos: alcantarillado, auga potable, os equipamentos, o colexio, o centro médico están en malas condicións, e o problema é que agora non podemos prometer un colexio novo nin un centro médico novo porque na situación de crisis actual que temos pois non se van a construir. Por moito que volvamos a prometer circunvalacións ou a prometer circuitos de alta velocidade ou piscinas climatizadas, agora esas promesas hoxendía non sirven para nada porque é papel mollado. Entón, o único que haberá que facer é que os equipamentos que temos neste momento en malas condicións, o colexio ou o centro médico, que reúnan as mínimas condicións mentre non se construyen equipamentos novos, que evidentemente van tardar moito en poder construirse. Ahora, os servicios básicos de auga potable, de saneamento, son fundamentales para que a xente que vive ali disfrute da mesma calidad de vida que se disfruta noutros concellos da comarca. Logo hai un pabellón deportivo que hubo que refacelo porque o primeiro, por falta de uso, se pudrira, e ora o problema é que tampouco se pode utilizar en condicións e non se lle deixa a todo o mundo porque a empresa que facía a limpieza se largou e agora sacouse a concurso para que outra empresa se encargara deso e vivimos o esperpento en barro que unha semana sale no boletín oficial da provincia sacar a concurso limpieza deses pabellóns e resulta que a semana seguinte sale unha nota de que o Concello de Barro retira ese concurso. Entón, hai que aproveitar as instalacións que temos. Iso é fundamental. E temos que pensar que na seguridade vial, aparte desa rotonda no cruce do Rua Real, que foi a primeira petición que fixo o Bloque nunha moción que aprobamos todos, fai anos, e están aí os papeles, cando queiras vai a recuperalo, e cando fomos a negociar co de carreteras, a proposta do Bloque era facer unha rotonda de Florita e outra na Rua Real, que aprobastes vos, porque foi iniciativa nosa. A segunda vez, a primeira propoñíades un carril de espera no medio, e a segunda foi outro problema que os de carretera decían que non podían facer unha rotonda ali e agora véndennos que está dibuixado nun papel a posibilidade de facer unha rotonda ali no medio, pero non hai proxecto ningún, porque eu estuve co xefe de carreteras e non hai ningún proxecto. Iban a autorizar... Viches a valoración económica, viches o diseño... Si, hombre, a viches como a min ali. Iban a pedirlle a Fomento que autorizara para elaborar un proxecto. Viches como a min ali. Estamos encantados de que algún día Fomento faga iso, pero o Bloque seguirá exixindo a Fomento a solución deses cruces, do cruce da Florita, do cruce de Porras e do cruce do Lombo da Maceira. Propostas e infraestructuras. Sí, bueno, con respecto a isto que están comentando, é verdade, nós tamén no Congreso dos Diputados, a través do noso diputado Guillermo Meijóns, pedimos solución para eses cruces, incluso tamén para o tema do Lombo da Maceira, pero vamos ir centrarnos nas infraestructuras que teñen que ver coa inversión que pode facer o Concello en reparar. Eu penso que o remanente todo o que poida quitar o Concello, ter o Concello da subida de impostos e todo eso, este ano houve sobre 300 e algo mil euros, 400, se invirteu, 400 e algo, se invirteu a mitade en obras que neste momento lle podemos chamar totalmente electoralistas e para dar unha solución puntual a certos temas que son parches, nada máis. Vamos a falar. Con 200 e pico mil euros, máis o que non se cobrou da feira, máis as multas todas que levamos pagadas a administracións. Mais o que tuvemos que pagar en abogados por culpa de denuncias vosas. Administracións. Eu non te denunciei nunca. Por culpa das vosas chapuzas. Eu non te denunciei nunca.
Eu non te denunciei nunca, se che dixen un día que o xulgado e a política non son irmáns gemelos. Mandas ao compañeiro aquel que fai as alegacións. Eu non mando a ninguén. Pero estás contigo, aqueles dous francotiradores que andan por ali pola Portela adiante. Propostas do Partido Socialista. Ides a vender unha moto e mandados o outro a apuntarlle gasolina, hombre. Vamos a gastar os cartos que ten o Concello para inversión, e así vai nos orzamentos, en facer saneamento en todos os lugares donde, pola súa orografía, se poida facer en menos de un ano ou en 2 anos. Vou poñer os exemplos. Guimil, Estación da Portela, Balbón e o Piñeiro. Eso, no primeiro ano, o Partido Socialista comprométese a ter sacado o saneamento para eses lugares, para esa zona de aí. Estudios para as parroquias que máis prexudicadas están no tema do saneamento, como son Perdecanai, lugar de Triabá, e a zona toda da Igrexa, e Parada e toda esta zona. Unha zona totalmente olvidada, Parada de Perdecanai. Totalmente olvidada. Despois, o San Amaro, estudio do saneamento para o San Amaro. E iso que vamos facer nestes primeiros 4 anos, de momento. De momento. Saneamento, saneamento e saneamento. O saneamento é un problema moi grande que teñen os concellos. A falta de saneamento provoca que os acuíferos se contaminen. E a xente está botando por un lado, dispensando, non vou dicir o nombre, e por outro lado bebendo. E iso non podemos permitilo no século XXI que pasen estes problemas. E hai zonas que pola súa orografía é moi sinxelo facelo. Sobre todo os lugares que dixen Guimil, Balbón, Piñeiro e Estación da Portela. E botado ao río, como Caldas hai un ano. A 2 depuradoras que puñaches ali. As dúas que temos propostas para o rural, para as parroquias do Partido Popular neste caso. Para o rural, non se decide, a pesar da catástrofe, por exemplo, a parroquia de Curro, un 70%, se non está conectado ao alcantarillado, é porque non quere. Queda un 20%, aproximadamente, que habrá que conectalo cando sea pola súa orografía, como dis, o que é a depuradora do polígono, e quedan casas aisladas que ou se monta un bombeo ou senón é moi difícil. Galicia non é Benavente, nin a Ciudad Real. Bueno, todo San Antoniño ten unha depuradora e ten un alcantarillado. A depuradora que, por certo, se vai a ampliar. E logo, bueno, pois, o rural hai zonas que están alcantarillado posto, que hai que aumentalo e que hai que conectar a depuradora. Hai sitios que podía estar funcionando porque están postos os tubos, pero hai que ter a depuradora. Isto é moi fácil. É moi fácil, bueno, pois tiramos da cadena e caen os cartos. Bueno, se entre os dous non van a baixar os impuestos, vanse a poñer un sueldo, sobre todo un máis que o outro, Sí, un máis. E van baixando os impuestos, poñéndose uns sueldos, bueno, pois non sei onde van a sacar os cartos. O polígono non queren, desarrollo de San Antoniño non queren, plan xeral non queren, modificación puntual para que San Antoniño teña unha salida a Portela, votan en contra. Bueno, pois entonces vendrá o Espírito Santo, irán ali a darlle a manivela e daránlle cartos e farán todo eso. De onde se poden sacar cartos? Rifar e que veña a rifar aquí un presidente dun club de fútbol que non dá nin contas do club de fútbol, pois vai a dar contas, non das contas. É presidente do club de fútbol e non dá contas aos socios dos cartos que administra. E logo despois vai a sacar, hombre, se non se despilfarra, evidentemente, poden aparecer cartos. Antes falaron do equipo de fútbol. José Antonio, antes falaronse aquí a todos os socios que teñen o seu carné pagado de taberna tal. Mira, non é taberna, é así. Bien, eu creo que se os cartos non se despilfarran, poden dar máis de sí. Nos despilfarramos os cartos. Antes falaronse das 20.000 euros en multas do ano 2013, nada máis. De administracións gobernadas polo PP. Da Xunta de Galicia, do Goberno do Estado. Multas ao Concello de Barro, do Seprona, de Augas de Galicia, da Tesorería de Seguridade Social. Están actas da Xunta de Goberno que ti aprobaches. Queres que chardeo? Mais de 90 e pico mil euros que había que pagar de expropiacións a veciños e veciñas da parroquia que tiñan os seus terrenos e que había que pagarlle expropiacións por as obras de Barosa e de Constenla, cando se lle dixo por parte do Benegao ao alcalde que había que pagalas, que se non iba a haber que pagar moitos intereses. Pero eso estaba judicializado. Xa estaba judicializado, e se dio unha sentencia. Entón, o alcalde contestou ao portavoz do Benegao que esa xente que esperara que para eso que non se votara ao monte. Que estaba metido no xulgado, que non se podía facer en aquel momento. Aquelas personas que non van por o seu rego e que non lle interesa
a súa política, entón botan só monte. Entonces preténdese castigar sin pagar as expropiacións dos seus terrenos. Cal é o problema? Que con ese capricho do alcalde de querer castigalos, ao final, en vez de 90.000 euros, acabamos pagando 130.000 euros, porque 35.000 euros foron de interés. E ese é o problema dos cartos. Que non aceptaron en ningún momento, que foron eles que levaron ao Consello de Expropiación, que levaron ao contencioso, que denunciaron ao alcalde por prevaricación, pero eso está aí, está nos expedientes. Como os veciños o saben. Sí, claro que o saben. Denunciaron por prevaricación porque non lle pagaba, porque le reclamaban o seu diñeiro. Son sempre os mismos de Costenla, os mismos que chegamos a Cangrallo e estás ampliando un camiño e non deixan ampliar, logo venden motos que hai que facer e logo non deixan pasar. Eu supoño que hoxe alucinaron os veciños de Curro cando escoitaron que o 70% que poden engancharse ao saneamento. Alucinaron seguramente os veciños de Curro de que o 70% poden engancharse ao saneamento. Claro, como non vai haber unha depuradora no San Antoniño? É que senón a Xunta de Galicia non permitía que houbera un San Antoniño. O 70% da parroquia de Curro pode utilizar o saneamento neste momento. Unha carencia total en todas as parroquias do saneamento de auga potable que non chega prácticamente máis co San Antoniño auga potable e no resto non teñen. Entón, iso é fundamental para que a xente teña servicios de calidade e que poida chegar a vivir como viven noutros concellos da comarca. Partido Socialista. Problema de agua potable. Agora responde vos, José Antonio. Hai unha etapa que hai que dar a que suministra ao polígono que se pode enganchar ali cando se queira. Ainda que sea o final respecto ao presentador, ainda que sea o final do debate. Bueno, eu, de feito, fixo unha alusión que non ten nada que ver ca política, ten que ver con un club de fútbol, que son o presidente dun club, pero non ten nada que ver con política para nada. Ademais, un club que se encarga de dinamitar el solo coas súas políticas que fai de cara ao deporte, de cara á cultura, e non veño a falar deso, veño a falar de política e de outras cousas. Eu penso que debía retirar o que dixeches, porque non retiro nada, eu manteño. Debíalo retirar, porque o que acabas de decir non é verdade. Manteño. Non é verdade. Manteño. Vale, entonces, non retiro, manteño. Vou facer referencia, se queres, e douchas se queres, que as teño aquí, ainda que están fotocopiadas así, a sancións que che comentei eu, e que comentou tamén agora Abraldes, con respecto ás sancións que foron desta última legislatura, destes 4 anos, que foron alrededor de 20 e algo mil euros, en varias historias que tes aquí montadas. E a parte recoñecida na mesma Xunta de Goberno, ademais, que non é que o invente eu, Landín, isto non invento eu, pero con eses 20.000 euros, os 40 e tantos mil euros do campanario, que o campanario ao final saleu un día no periódico, non sabíamos que como se puñera o campanario ali, veu Dios, e puxo o campanario na Monte da Chan. Eu non quero quitar o campanario. Queredes tiralo, agora estades empeñados, pero mira, eu non vou tirar ningún campanario. Decides que votades a favor, pero si queredes tirar, se vos estorba hasta o campanario da Capela dos Casás, pero se estorba todo o que se fai en Barro. Se é imposible facer algo sin que vaiades ao xulgado, sin que denunciedes, sin que vaiades a todos os lados. O día que me vexes a mí no xulgado, é imposible facer o día que me vexes a mí no xulgado, ou ao Partido Socialista de Barro, o día que me vexes a mí no xulgado, eu non mando a ninguén. Os dous francotiradores que tes ali, se estades denunciando a xente na APLU, e despois ide de vender por atrás que lle arreglades o tema. Pero contalle a película a outra, a mí non me contes nada. Mentres non poña Partido Socialista ou José San Martín, eu non denuncio a nada. Non, ti mandas ao outro, e algún vas ti a medir, ti. A quen mando eu? Ti foche a medir algunha finca. Que finca? É para denunciar, e mandalle o amigo aquel que ti tes. É unha pena perder o tempo. É unha pena perder o tempo, pero é a realidade. É unha pena perder o tempo porque os vecinos de Barro non se están enterando do que nós queremos propor. Non, é que é así, pois. Non, a dinámica é esa, é que esa é a dinámica que practicades. Non. Esa é a dinámica que practicades. Pois agora che digo, que estamos falando de propostas de infraestructuras, e o que levas gastado en multas xa tiñamos o saneamento que eu che propuxen feito. Todo, sí, non, pero joder, si se fai, claro. Unha última pregunta. Vamos a decir o mismo. Que os gastos que gastou o Concello en defenderse, que non nos embarcaran por denuncias vosas e por problemas vosos, son bastante máis que eso. Que medidas levan vostedes, brevemente, por favor, para mellorar, se é que fai falta, a participación veciñal na toma de decisións do Concello? Bueno, pois primeiro, nós estamos olvidando unha parte moi importante onde os veciños poden participar activamente na toma de decisións, que é o que máis usan no Concello. Pois no Concello usan moito, por exemplo, os servicios sociais, usan os servicios médicos, usan os servicios educativos e os servicios culturais. Nós facemos unha proposta moi clara para que haxa participación cidadá, en eso seguramente coincidimos ca maioría, que é intentar crear consellos
donde haxa ao mesmo tempo personas de todas as inquedanzas políticas, sociais e todo eso. Un Consello da Cultura e do Deporte, no anterior programa levábamos unha especie de fundación e algo similar, un Consello, ao mellor non hai que leválo tan alá, pero un Consello donde estén partícipes as asociacións culturais, os clubs de fútbol, os clubs de todo tipo que haxa no Concello, e onde queremos que se poida elaborar un calendario anual para non andar facendo estas actividades que se duplican e que un fai unha cousa, por ben outro e di que hai que facer o mismo. Hai unha xente que di que en Barro hai moitas asociacións, pois ao mellor hainas, pero cada un ao mellor ten que facer unhas actividades determinadas. Nós non llevamos a marcar as actividades, pero si vamos confeccionar un calendario anual e todas as subvencións, todas as asociacións terán unha axuda económica por parte do Concello adecuada ás actividades que fagan. E non pode ser que a un se lle dé isto e a outros isto. Sí, Domèdega, ten propostas neste sentido? Hai propostas nese sentido. En todo caso, só recordarlle unha cousiña ao señor alcalde no tema de onde pode sacar cartos para facer cousas. Pois, por exemplo, dos 80.000 euros que non lle cobrou a quen xestiona o mercadillo municipal mentre se acribilla aos comerciantes de Barro a impostos. Pois, ao mellor, se lle houbera cobrado esos 60.000 euros a quen el favoreceu para que estuveran xestionando o mercadillo municipal, pois ao mellor outro galo que cantaría. Dito eso. Bueno, dito eso, é evidente que a participación da xente é fundamental, non? Nós pensamos que a xente ten que ser protagonista na decisión que se toma no Concello. Nós queremos que haxa uns consellos parroquiais donde a xente analice as necesidades que ten cada parroquia e ao mesmo tempo cos recursos que haxa donde se prioriza a inversión. Non é nada que inventemos nós. Iso leva moitos anos funcionando nas parroquias do Concello de Pontevedra e funciona perfectamente. Evidentemente hai que non coñece esas cousas porque non ten máis miras para lá. Pero nós pensamos que o fundamental é que a xente sepa os cartos dos que se pode dispor e cales son as prioridades a hora de invertilos. Entón, creando eses consellos parroquiais onde este integrado todo o tecido asociativo que hai no Concello e os representantes dos distintos lugares das parroquias, pensamos que é o que mellor participación de pode dar. E en todo caso, hai moitas cousas que se poden facer en cada parroquia. Aí é onde hai que incidir en conseguir, aparte de con fondos propios, hai que conseguir os recursos de outras administracións. É un disparate que a Diputación, con axudas da Xunta e agora do Ministerio de Fomento, vai invertir 9 millóns de euros en castros de toda a provincia e que o castro de Barro non reciba un euro porque o señor alcalde di que ali non hai máis que 4 pedras, que evidentemente isto deben ser 4 pedras que apareceron cando fixeron ali as primeiras catas. Ter este castro desaproveitado como potencial turístico do Concello de Barro e chamar a que os veciños vayan a coñecer o seu patrimonio histórico e que os visitantes veñan a Barro por un motivo de visita tan potencial como temos, tan potente como temos este, é por caprichos que non entendo do alcalde e a desperdiciar inversións. Que fará vostede para mellorar se é que é necesario? Respecto a ese tema do Castro, así concretamente, pois eu digo que non traca da foto, que saca o informe completo. No informe di que é un dos castros máis importantes de toda a provincia. Que collas o informe completo, que, por certo, ese estudio foi contratado polo Concello xa fai anos. Ese non fixaste vos, nin veu do ceo. De acordo. Pois por eso quedou no caixón. Que vexas o informe conteiro, non unha foto. Dito eso, propostas en materia de mellora da participación veciñal no Concello. Vamos a ver, hai xente en Barro, aí temos un representante que é especialista en crear asociacións. Creo moitas, fai asociacións, fundacións, é especialista en eso, logo despois, aos 3 meses, deixa as colgadas en marcha. Nós gestionamos, evidentemente, levamos de outra maneira. Nós falamos ca xente. Levamos moito tempo falando ca xente, ali onde están as cousas, e falamos con eles. O que non andamos, porque eu só unha anécdota. Había un cura que tiña o poder de facer un milagro, de que chovera, cando quixera a xente, pero tiñan que estar o 100% de acordo. Meu tío era 20, 30 anos, morreu de 90 e nunca tuvera a ocasión de facer o milagro. Nós temos outra forma de gestionar, é falando ca xente, vendo as necesidades e de acordo coa disponibilidade económica que hai, pois de acordo con eles, os facemos as cousas e atendemos. Quedou clara a súa postura tamén. Estamos a piques de rematar, faltando os 3 minutos, polo tanto, imos dar un minuto a cada un. Lembrolles moi brevemente que vai a ser un minuto, non pode ser máis tempo, e que nesa última intervención sí que non lles vou a permitir que fagan alusións aos outros partidos políticos. Tempo tuveron e aproveitaron, a voce que sí, durante esta hora e media, así que comeza nesta ocasión, con esos 60 segundos, José San Martín do Partido Socialista. Bueno, pois nada, eu quero aproveitar este minuto que temos para pedirlle aos veciños de Barro que o día 24
tomen boa nota do que levan pasado estes 4 anos en Barro, o traballo do noso equipo, da nosa candidatura durante estes 4 anos no eido, en todos os eidos, todos os compañeiros que estamos metidos en colectivos, traballando polos colectivos de Barro e facendo que en Barro se fagan as cousas mellor desde a pluralidade, a democracia, e tamén pensar ao mesmo tempo que en Barro fai falta un cambio, e ese cambio creo que debe vir da man do Partido Socialista e tamén un pouco aproveitando o empuxón que tuvemos nas últimas eleccións municipais onde conquerimos, pois, históricamente o Partido Socialista dos concelleiros, e por eso quero agradecerlle aos veciños estes 4 anos como concelleiro, agradecerlle todo o apoio que nos destes. Gracias. Un minuto tamén para Xosé Manuel Fernández Abraldes do BNG. Nós o que podemos ofrecerlle aos veciños de Barro e imos a garantizar é a executar todo tipo de políticas municipais con planificación, sin improvisación e con rigor. Para nós o fundamental é a seriedade e o compromiso. Dende logo, o que non se lle pode pedir á xente é que pague os seus impostos se realmente non ve que se lle trata como membros fundamentais da xestión municipal. É moi importante que a xente toda se sinta representada e por iso queremos contar con toda a xente para que isto tire para adiante. Consideramos que é un concello dinámico, onde hai moitas iniciativas sociais, culturais e deportivas que o que precisan é apoio. Nos imos dar de forma decidida, no económico, na infraestructura ou no que precisen. Pero, dende logo, ese dinamismo social é fundamental para que o concello arranque para adiante, non? Nos pensamos que Barro ten moitas posibilidades, temos confianza na súa xente e temos confianza en que Barro precisa un futuro mellor e rachar con décadas de oscurantismo para abrir unha nova xanela, non? Gracias. E iso é por onde queremos tirar. Un minuto tamén para José Antonio Landín, que é o candidato do Partido Popular. Eu agradecerlle aos veciños de Barro que durante todos estes anos nos hayan dado o seu apoio e, desde logo, comprometerme con eles, como comprometí sempre, non a dimitir ao cabo de 3 meses de ser alcalde, como por aí se di, senón que se me comprometo en estar unha legislatura, a vou estala e, desde logo, a seguir traballando cas mesmas ganas, funcionando co mesmo ímpeto e, esta vez, pois, con xente nova, xente que se suma, pero vamos a estar aí traballando e solucionando, como fixemos todos estes anos, os problemas dos veciños de Barro. Moitas grazas, José Antonio, moitas grazas aos tres, José San Martín, Xosé Manuel e José Antonio, por estar aquí e explicarlles todo isto que tiveron a ben os veciños e as veciñas do seu concello. Nos temos que poñer aquí o punto final, así que ímonos en despedir, lembrándoles que o luns volvemos cunha nova edición do programa Contrastes e que nesta ocasión nos levará a Caldas de Reis. Ata daquela pasen unha moi boa fin de semana e vémonos o luns. Ata logo. Programa patrocinado por Grupo Automoción La Junquera, Mamparas Rías Baixas, Neumáticos Tino, Autos Patiño Noia, Granitos Santa Eulalia. Presenciamos o seu nacemento. Creamos os mellores acabados, os deseños máis exclusivos e os poñemos nas túas mans. Por iso, ti confías en nós para coidar del. En Autos Patiño temos todo o necesario para a reparación e mantemento do teu vehículo. Autos Patiño, o teu coche sempre como o primeiro día. Se queres evitar resbalos como este, cambia a túa bañeira por unha ducha. Eu o fixen en Mamparas Rías Baixas. Encárganse de todo e foron moi profesionais, limpos e baratos. Eu quedei encantado e agora vanme facer a cociña. E a miña nai cambiaronlle as portas e o baño inteiro. Mamparas Rías Baixas. Reformas, baños, cociñas e portas. Visítanos na rotonda do Porto de Vilagarcía ou en www.mamparasriasbaixas.com. Os especialistas en mamparas e reformas de baño. Pensas nun novo proxecto para a túa vivenda? Non o dubides. En Granito Santa Eulalia temos a solución para casas
e edificios, revestimento de fachadas, renovación de interiores e traballos de arte en peches e balustrados. Todo con materiais de primeira calidade que aportan beleza e comodidade. En Granito Santa Eulalia facemos en pedra o teu fogar. Neumáticos Tino se une a la red Euromaster para darte el mejor servicio. Venta de neumáticos de las primeras marcas. Mecánica en general y electricidad. Atención a particulares, empresas de renting y profesionales. Somos servicio oficial de tacógrafos VDO. Elige Neumáticos Tino. En Noia, Ribeira y Santiago. Creciendo con tu confianza. ¿Buscas rigor, calidad, variedad, garantía? Ven a Automoción La Junquera. Es líder en Galicia en compraventa de vehículos industriales nuevos y de ocasión. Camiones isotérmicos, basculantes con grúa, furgonetas. Servicio de reparación 24 horas a nuestros clientes. Automoción La Junquera. Un líder para salir ganando. Grupo Junquera.